¿Quién iba a decir? No, Nino, que vienes a Melide y no a Ingolstadt a buscar... Qué bonito. Un Audi S1, cuidado. Cosas que no te esperas que hay aquí en... No, igual que esta concentración de clásicos, que tampoco nos la esperábamos. Te encuentras aquí con un Pontiac Fiero. El mecanismo... Non podo meter o dedo, non? Mira qué bonito que as jaliñas, que Cantando bonito as jaliñas. que se escoitan. Voy a poñer o micrófono ás jaliñas. Puta que as pareu. Podemos hacer el anuncio del golf tamén. Ola, son Alberto Fraga e hoxe imos ver aquí un pouco a nosa historia deportiva de principio a fin. A nosa carreira deportiva máis delictiva. As carreiras principales empezaron no ano 2000, empezamos con un Ford Fiesta parecido a este e compramos aló a Don Manuel Senra no ano 2000. Empezamos así a facer slalom, fixemos varios por aí. Un día así medio de rebote apareceu un Ford Fiesta, un XR2 e despois decidímonos a preparalo para rallies. Como novatos que éramos daquelas, pois metimos a pata en moitísimas cousas. Era un coche que por ficha de homologación que non permitía facer nada. Pasa que collemoslle así un pouco de apego. Empezamos a correr aquí no Rally de Galicia Histórico, aquí en Melide. Sorprendentemente, o primeiro ano que corremos fixemos un cuarto da general que non contábamos para nada de nada. E animámonos a facer un campeonato de España e tivemos a suerte que na nosa categoría tamén o ganamos. No 2021 volvín outra vez a un campeonato de España e ainda que volvemos a ganar non é unha victoria desas que realmente gusta. Como estábamos co Ford Fiesta que tiñamos problemas que nos metían na categoría 7, unha categoría para coches que están por fora de ficha, simplemente por ter un Osaletís e un freno de mao hidráulico, non era por máis nada, pero bueno. Saliu a idea de facer un Ford Fiesta, un grupo 2 ben feito para competir no Campeonato de España e poder optar a unha general e todas estas cousas. Empezamos o proxecto, fíxose a carrocería, as barras e todo, pero chegamos ao punto da caixa de cambios. Este, por exemplo, leva unha caixa de 5, e o Ford Fiesta, o grupo 2, por ficha só permite meter unha caixa de 4. Eso limitábanos bastante na velocidade punta sobre 130, 140. Eso, con ideas de mirar a unha general, ou eso non é suficiente. Entón, ese proxecto abandonámoslo. Agora, no 2025, pois, sacamos para diante o proxecto do Audi que xa viñamos traballando nel desde o 2015. Iluminouse-nos a cabeza e fomos a ver o Rally Trasmiera, que era onde eu vin por primeira vez un Audi como o meu. Unha vez que vimos que isto que era viable, pois, está bien. Un día, por buscando información, vimos un coche como este á venta en Madrid. Chamei ao chaval e pregunteille se me podía dar información, se me podía botar unha man para empezar ese proxecto e que me explicara cousas. E a verdad, o chaval ao 200% axudoume de principio a fin. Emil se chama. É un chaval que veu de Bulgaria. Axudoume moitísimo, axudoume a comprar as fibras, díxeme tens que ir por aquí, tens que ir por ali, bueno, algunhas cousas máis acertadas que outras, pero axudoume moitísimo. O primeiro paso para este proxecto é comprar un Audi Coupé 4, eso que é a carrocería para recortar. Recórtase aquí, este cristal originalmente ten 32 centímetros máis. Esa é a primeira cousa, hai que cortar o coche así de arriba a abaixo, non así talmente, que ten uns sitios para recortar, e reducilo 32 centímetros. Unha vez que está recortado e posto no sitio, pois presentar as fibras, porque este techo é de fibra, estas aletas son de fibra, aquí o que é toda a parte exterior é todo fibra. Son copias sobre copias que van facendo,
e ao final pois, asentan bastante mal. Despois, as barras que se fixeron en Santander, en Raúl Toca Performance. Unha vez que está eso todo, pasamos a pintar, xa a montar cousas de mecánica, divisións de chapa, bases para baqués. Como de diante pesaba moitísimo e todo o motor vai diante do eixe dianteiro, pasaron cousas para atrás para repartir o peso. Aquí colocamos o radiador de auga, radiador de aceite, depósito de aceite e depósito de gasolina. Isto son pezas que se buscan, que xa hai feitas a medida e acoplalas aquí e nada máis. Este motor é un 2200 turbo procedente dun Audi 100 S4, dun Audi S2. O motor é exactamente o mesmo que levaba na época. A caixa de cambios tamén é dun Audi 100, un S4 de 6 velocidades. Incluso na época levaban xa unha caixa secuencial, unha PDK. Esta é unha admisión original como levaba na época. Ese turbo é un turbo original que levaban na época. A día de hoxe hai cousas moitísimo mellores, pero isto como se trata de facer unha réplica, todo como levaba na época. Este frente todo é todo feito en pezas de aluminio, hai que inventalas, eso sí que non hai nada para comprar. Para encontrar pezas para este coche, eso é un mundo á parte. Non hai ningunha tienda que pode decir, bueno, pois aquí pago ficha de cliente e aquí compro as pezas todas que me fan falta para o Audi. Non. Isto son moitísimas horas de buscar pezas por internet, pezas que non sabes referencias. Podemos dicir que máis das cousas son compradas a particulares de todas as partes do mundo. Holanda, Alemania, Finlandia, Inglaterra, Estados Unidos, Australia, Bulgaria, hai de todos os lados. Hai que resaltar dos grupos B, tanto do Audi como dun Austin Metro, como dun Ford RS200, un Lancia, calquera deles, que se facían con pezas todos de outros coches. E no tema do Audi, por exemplo, hai pezas de origen de aviación, hai pezas de origen de militar, hai pezas que se sacaron de furgonetas, de pezas, eses ventiladores das portas son, por exemplo, de Mercedes. Un piloto que leva palos da presión de aceite é de Fiat. Foi unha época moi corta e non deu tempo a inventar nin a fabricar nada. Fíxose todo con pezas que había. Co piloto aquí as pasa canutas co calor dos tubos da agua que van para os radiadores. Falo en plural porque somos un equipo de xente que un axuda máis, outro axuda menos, pero aquí todo o mundo colabora. Hai moita xente que axuda dunha maneira ou doutra. Estas rejillas non son así de adorno, valen para algo. Por aquí entra aire e aquí levan uns tubos dun lado e de outro que canalizan aire e meten para a ventilación do grupo traseiro. O depósito, o vaso de expansión para a agua do radiador, todos os coches levan diante no hueco motor, este vai aquí. É unha cousa totalmente distinta. Despois aquí leva para botar gasolina por un lado e aceite por outro. Montamos unhas Pirelli P7 Corsa, que é o único fabricante que fabrica a medida que originalmente levaba na época. Na época eran Michelin, pero o Michelin agora non ten nada. Como a electrónica sí que é unha parte que é unha peza nova actual. Poderíamos levar gasolina normal, etanol, gasolina de competición, pois como no Ford Fiesta xa sempre levamos gasolina de competición, pois decidimos seguir levando gasolina de competición. A nosa idea era, claro, pois buscar unha furgoneta de asistencia tamén da época. Un día así medio de rebote apareceu-nos esta furgoneta lá en Castellón, un señor que a tiña ali cuidadísima e nada, trouxémola para aquí a duras penas porque isto andar non anda nin para atrás. Replicamos tamén moi exacto, a única diferencia que hai é que esta furgoneta
ten este añadido a maiores, que a furgoneta da época solamente chegaba hasta aquí e despois levaba unhas vacas de aluminio que eran feitas, ademais, por Master. Está sobre 500 cabalos, de motor está preparado para chegar hasta 650 ou así, que era a potencia que tiñan na época. Estamos un pouco máis suaves de potencia porque o coche, igual que era na época, non traza nas curvas, vai de frente. A potencia non se entrega progresivamente, entrégase de golpe. De 3.500 a 7.000, iso é como encender unha bombilla ou apagala, non hai camiño polo medio. Non corremos con tempos na maioría das carreiras porque este coche sigue sendo un coche prohibido a nivel FIA, entonces tampouco non é para ganar ningún campeonato nin nada, simplemente é para divertirnos, cando vai acollendo un pouco os maus, pois para ir un pouco máis rápidos.